anteriormente coñecido como Ununoctio, Oberón ou, é o último elemento dos gases nobres, sendo o 118 o seu número atómico. Como explicaba outro día, o ganesón é o elemento máis pesado sintetizado da Terra. Máis pesado é el. Tamén cabe destacar que o ganesón é o único elemento sintético do grupo dos gases nobles, cunha afinidade electrónica positiva e unha enerxía de ionización anormalmente baixa. Por lo tanto, é radiativo e moi inestable. Para mañan, quero un traballo que descentra as palabras sobre o ganesón antigo da miña mesa. Para que estudaremos isto se dura menos dun milisegundo? A quen me recordará? Ben, no, centremos. Sabes que? Descubrir un yuyo ganesón no 2015. Xa, pero antes os americanos amañaron os datos experimentais. Que farsantes!